montes galegos de Galicia inteira, cedemos todos los nosos bens paisaxísticos, etnográficos, xeolóxicos, faunísticos, vegetais, históricos, niños de auga e de vento, mirandelos, e todo o que de nos sae e pasa por nós, os comuneiros das comunidades de Montes de Galicia. A Lei de Montes de Galiza, que se está debatiendo no Parlamento Galego, sitúa aos montes veciñales en mancomún no ámbito das titularidades privadas. Cando os montes veciñales non son ni titularidades privadas nin públicas, son titularidades comunitarias. Esta equiparación, monte veciñal, titularidade privada, non atenta somente contra os intereses dos veciños e veciñas comuneiras lexítimos titulares destas terras. Atenta tamén contra todo o povo galego, porque o monte veciñal de mancomún é unha figura singular de noso país, é outra forma de posuir que temos os galegos e as galegas, é unha seña de identidade de Galicia. A Lei de Montes, que se está debater no Parlamento Galego, legaliza o roubo da xestión dos montes veciñais e mancomún aos veciños e veciñas comuneiras para entregar esta xestión ao recurso do capital, para entregarlo ás empresas privadas, para entregarlle a xestión ás sociedades de fomento forestal, que foi a estrategia creada nesta legislatura polo Partido Popular para apropiarnos de nosas terras. De montes que se está a debater en Galiza opta por unha explotación salvaxe dos recursos a favor das empresas, opta, para entendernos, unha explotación colonial, explotación salvaxe dos recursos donde se dan, na Galiza, xeración de valor engadido en calquer sitio menos en Galicia, no, en calquer sitio no que diga os mercados. As comunidades de montes somos amigas, fiéis e leais cos nosos montes e cos nosos comuneiros. Pero eles, os dos despachos sen rozar, din que somos ambiciosas e innecesarias e que non merecemos o que temos. E eles son xente honrada. A Lei de Montes de Galicia, que se está debatindo no Parlamento Galego, aposta por un modelo de monte veciñal productivista forestalista, non para beneficio dos veciños e veciñas comuneiros, non para beneficio das populacións que viven no rural, senón para beneficio das empresas privadas, das sociedades de fomento forestal. A veciñanza comuneira do século XXI, a de hoxe, sabemos o camiño que hai que seguir para impedir que os intereses económicos, especulativos e urbanísticos privaticen ou usurpen a xestión dos montes veciñales. E este camiño é loita e organización. Ao monte abriuse en fontes, escoouse por fontes sangrantes, montes e fontes, nun monte sangrando e perdendo vida das puñaladas dunha Lei de Montes. E o mundo enteiro foi testemunha dun descubrimento insólito. O sangue dos montes leva as cores do arco da vella. E dende aquí queremos decirle ao Partido Popular e aos intereses que representa que o monte veciñal foi sempre dos veciños e veciñas comuneiros, dende que o mundo é mundo, que non lo veña a sacar, connosco se vai a topar. O monte veciñal foi sempre noso, será noso e seguirá sendo noso. E o pronome noso non significa só do veciño e veciña comuneira, significa de todo o povo galego. A Lei de Montes de Galicia, que se está a debater no Parlamento Galego, ten que ser retirada. Retirada porque impide o logro dun monte multifuncional e sustentable. Porque impide a posta en valor dos montes veciñales dende a xestión comunitaria dos recursos, que é unha xestión que beneficia aos veciños e veciñas comuneiros, beneficia ás populacións que viven en él,
e beneficia a maiorías sociais deste país. Saúde, terra e monte veciñal. Moitas gracias.